deciden eso, pero... Saúde a que nos acompañan na tribuna, especialmente os alumnos de terceiro e cuarto. É un nome que é o do abandono no noso país. A situación empeora, a preocupación medra. Naquel ano, unha comisión técnica de atención primaria de Agardas poñía en praxa un plan de intensificación asistencial. No ano 23, no ano que queren chegar á atención primaria, non cumplen con ese obxectivo. O digo para evitar xa as justificacións de a culpa é de... Porque as esperas medias son de 9 días. E se nos vamos a... Estamos a cabeza en vacinación infantil, a cabeza non de España e de Europa, do mundo. E imos poñer en marcha unha nova vacina, xa temos dúas contra a meningitis, que agora está tristemente actualizada outra vez. Imos introducir unha nova vacina frente ao meningococo B que se vai a administrar a todos os nenos e nenas galegas cando teñan 12 anos. E os nenos e nenas galegas cunha sanidade pública de calidade serán os mellor protegidos do mundo, señor Besteiro. Unha proba máis. Xa nos pusemos a traballar, hai 2 semanas analizamos en Consello da Xunta de Galicia os primeiros impactos. Fomos a primeira comunidade autónoma en falar cos clústeres para ver que medidas hai que facer e xa lle anuncio que no seguinte Consello da Xunta de Galicia levaremos un plan de máis de 150 millóns de euros para atender os sectores, especialmente os sectores industriais que crean emprego, que peor están pasando para sumalo a ese escudo social que pagan os galegos para que a xente o pase un pouco menos mal. Imos a axudarlles. E remato xa, señor presidente, imos axudarlles con circulante, porque necesitan agora mesmo, con crédito rápido, en 10 días se lles vai a responder, porque o están pedindo. As empresas que comercian con esa zona especialmente. Por suposto, o sector primario, acelerando todas as axudas, aqueles que fixeron grandes investimentos, e que ahora necesitan ese apoio económico. Tamén o sector marítimo, daremos axudas importantes. Por suposto, adiantaremos as PNCs, e as risgas e o que faga falta xente que este pasando mal. Daremos ayudas compensatorias ao transporte pola subida do fuel, o transporte que se lle faga a Xunta de Galicia. Faremos todo aquilo que sexa necesario dentro das posibilidades orzamentarias.